Eu son da clase dos poetas descoñecidos e ignorados, para os que nunca se fixeron premios nin nunca son publicados. Son a poeta daqueles que loitan por sair de escravos. Son a poeta daqueles os... Por un lado, poeta me parece un termo moi grande, que eu non me atribúo porque ademais creo que a maioría das xente que leo na actualidade que se autodenomina poeta eu creo que non o é. Pareceme moi ousado, ademais. Creo que o don da poesía é como do liderado, que non o decides ti, creo que o decide a xente que te consume, que te sinte, non? Bueno, eu non me considero poeta, si considero a Luz poeta, por iso cando canto eu son a poeta, que é o seu poema, o seu texto, canto con todo o orgullo que sinto cara a ela, con toda a honra que me invade por nese momento ser a súa voz, pero non me considero poeta, considero a ela poeta, a mí non. E por outro lado, cantante, que me queda pequeno, neste caso. Eu creo que cantante non son, ninguén lle diría a Drexler, mire, vostede é cantante, non? Casi sería un insulto, non? Drexler non canta cancións que outro lle di como ten que cantar, nin que outro lle escribe, nin que outro lle fai, nin que outro lle viste, nin que outro lle paga. Eu tampouco. Fíxate que este termo non se lle di a Serrat, non se lle di a Sabina, non se lle di a Drexler, non se lle di a Paco Ibáñez, díseme a min. Eu non son cantante. Nin canto ben, nin me interesa cantar ben. Eu estou aquí porque sei pensar, non porque sei cantar. Non afino, nin me interesa. Bueno, vou afinando mellor. Pero en realidade, as mulleres chámasenos cantante e redúcesenos a iso, cuidado. Eu nin son tan grande como algo como poeta, nin tan pequeno como algo como cantante, con todo o meu respecto aos intérpretes, ás intérpretes, entre as que destaco, por exemplo, a xente como Mercedes Sosa, que foi o meu referente, porque a capacidade que tiña de facer sentir Mercedes Sosa ou Chabela Vargas, pareceme casi a altura de calquera poeta, pero elas son intérpretes que tampouco as chamaría cantantes, chamaría as intérpretes, que tamén me parece máis, porque eran persoas que sentían e interpretaban, ves? E facían sentir. Pero cando a unha muller se lle chama cantante hai que ter moito cuidado, porque creo que detrás dese termo hai un poñerte no teu sitio, e no meu sitio poño o meu, non ti. É o público, ti non. Aunque queiras. Bueno, son cantareira, como Estrella Morente cantaora e como Camarón era cantaora, que se non era o que era unha puta desagradecida. Home, vamos a ver, eu aprendín a cantar das mulleres, eu con 16 anos levaba recollidas no coche, igual que levaba recollidas de xente maior de Galiza, tamén levaba as que Alan Lomax fixo en Alabama, pero quitaba unha cinta de unha escrita, admiro por igual a Janis Joplin, a María Dolores Pradera e a Teresa dos Cucos, porque eu son cantareira, eu canto como unha cantareira. Eu non sei cantar rock and roll, non lle vou ensinar a unha persona de Detroit a cantar rock and roll, non lle vou ensinar a unha persona de Mississippi a cantar blues, non lle vou ensinar a unha persoa de Cuba a cantar trova, pero eles tampouco me van a ensinar a mí a cantar muiñeira. E iso non é pequeno, iso é enorme. Porque ter unha tradición que te secunde e que a túa voz sexa unha voz que transcenda o puramente individual, iso é unha honra. Pois outra cousa, cando escoito a Camarón, eu non sei cantar como Camarón, pero eu son Camarón, porque eu canto ca voz dun pobo, eu non canto ca miña voz, sabes? E iso é unha honra, porque eu non o podo imitar, pero eu son capaz eu sinto exactamente o mesmo cando canto o meu folclore, que eu sei que eu estou sentindo o mesmo, só me fai falta escoitalo. Que pasa? Cal é a diferenza? O flamenco ou o blues foron músicas de creación colectiva moi rendibles económicamente, que a grande industria non só rendibilizou, sino que exprimiu até o extremo. Agora mesmo dicer que eres cantaor é unha honra, e dicir que eres cantareira polas políticas que tivo este Estado e o noso país en concreto até agora, que son as mesmas que desde 1936, obviamente non é nada porque nós somos herdeiras do autoodio, é dicir, seguimos tendo o mesmo autoodio que tiñamos hai 60 anos. Cal é a miña aspiración? Que eso cambie. Que chegue un día que para unha rapaza sexa tanto orgullo dicir que é cantareira como para unha
andaluza decir que canta ahora, e neso estamos. Que a querencia que a emoción da que non pretende nada máis que seguir namorada mentras que de corazón. Somos galegos por haber a gracia da lingua, a lingua morre, a lingua xa é unha lingua de persoas adultas, en 20 anos será unha lingua de vellos e en 50 será unha lingua para dar nome a tabernas de pulpo e de churrasco. Isto non o digo como música, digo como filóloga, que é o que estudei. Morren 14 linguas ao ano, máis ou menos, unha media de 14 linguas anualmente, e a nosa quedanlle 50, máis ou menos. Como lingua viva, como lingua vehicular. Decíame outro día unha amiga miña, e dixenlle, vou non decir, porque me parece unha frase maravillosa, que é profesora de galego, dicía, eu son moi consciente de que eu son profesora de latín. Sen depresións, convoca sabios para urxente reunión, meter a quente, poida sacar. Eu teño a sorte, e que creo que iso é importante, de ter un público moi heteroxéneo, non teño un público militante, e iso enorgulléceme, porque secunda a miña o meu postulado de que a lingua galega é igual que as demais. É dicir, Rosa Parks non loitaba pola supremacía negra, loitaba pola consecución da igualdade. Non? É o mesmo, eu non digo que o galego sexa máis nin menos que outra lingua, é o mesmo. Demóstrase cada vez que vou a un escenario, as persoas caen baixo, hai persoas que me escoitan porque penso así, e persoas que me escoitan a pesar de que penso así. Eso é interesante. Estas últimas son o grupo máis interesante porque son as que demostran que a nosa lingua é potente e que non é un obstáculo. Neste país, hai moita xente que non podería comprar un bocadillo de chourizo Revilla se cantase en español, e máis a maioría da xente que fai música en galego, porque non teñen capacidade de convocatoria, non enchen un teatro, simplemente, bueno, pois consiguen contratos de múltiples xeitos, porque hai moita imaginación a este respecto. Igual tería que haber máis para o ámbito creativo, pero isto é en xeral, non é Galiza, nin é o Estado, nin é Europa, nin é o mundo. Pero cando algo é real, a xente creo. E no mundo, no efímero, no plano desta sociedade en que vivimos, tío, creo que cando cremos algo, decía Chabela Vargas unha cousa que me gustaba moito tamén. Decía, por que creen vostede que van a vela despois de tanto tempo e sendo vostede tan maior e tal? E decía, eu creo que veñen a verme porque cando me veñen ver lembran que son capaces de sentir. E a mí isto pareceme superinteresante como reflexión antropolóxica, porque eu creo que o ser humano non pode fuxir de ser humano como unha cadela non pode fuxir de ser cadela. Os instintos chaman, a miña cadela ve unha jaliña de caza e mima, vira tola. E nós viramos tolos cando sentimos, e cando nos namoramos viramos tolos, cando nos namoramos de verdade, e cando nos namoramos de verdade, viramos, perdemos o norte, porque somos humanas. E queremos fuxir desa humanidade e o sistema é moi efectivo a ese nivel e fainos ser autómatas. Pero cando de repente aparece algo que fai así, atende aquí un momento, e te saca dese camiño, chama a túa atención. E eu creo que aí non hai lingua, nin hai nada. É dicir, Edith Piaf cantaba en francés, Rammstein canta en alemán, Miriam Makeba cantaba nunha lingua bantu, en linguas que só se falan prácticamente nos estados de orixe. Enchen, joder, se a ti che regalaran os royalties de la vie en Rose, aseguroche que, hostia, non tiñas que traballar máis na túa puta vida, nin ti nin os teus descendentes. Entón, é certo que existe hexemonía lingüística? Home, claro que é certo, non? Pero, tío, a música é unha linguaxe, a maiores da lingua, é unha linguaxe, e hai algo que nós non podemos explicar cando sentimos a Odeta ou cando sintes a... Eu que sei, pois... Joder, quen máis che vai explicar que esta xente cool que só escoita música en inglés, se este estado ten un nivel de inglés de Jairo Chumicho? E, sin embargo, les din que o sinten, pois co galego será igual, non? Non sei, pero creo que odio, o que odio, odio, ademais podo decir que odio porque eu non odio moito, pero isto sí que odio, cando a xente se pon, non, porque como eu canto en galego, é unha traba, cala a boca, joder, cala a boca, se non cantaras en galego non te sentía nin túa nai.
e ainda por riba tiras contra a nosa lingua que xa suficiente ten co que ten. Cala a boca, deixo estar, sé agradecida. Eu non lle boto ninguna culpa á miña lingua, só espero estar á súa altura. Nada máis. Non hai necesidade de recapacitar. Escolla a súa cuadrícula e deítese a soñar. O truco, por dicirlo así, está en que non hai truco, eso vai dicir calquera. Quer dicir, eu son unha persoa moi permeable, moi sensível, moi imperfecta, moi humana, joder. Creo que todos somos humanos, non me creo a xente que di que non ten sombras. Todos temos luces e sombras, todos temos miserias, todos temos seguranzas e inseguranzas, en maior ou menor grau, non? Eu limítome a facer, e cada disco que pasa, a aceptar máis as miñas limitacións, a aceptar máis que son insignificante. Morriu Bubuá, non pasou nada, morriu Guevara, non pasou nada, morriu Mandela, non pasou nada, vou morrer eu e non vai pasar absolutamente nada. Pero son única, e ti tamén, única. Eso é o que falta na arte. Entón, atreverte a ser quen és e aceptar as túas limitacións e compoñer desde a verdade o que che pasa do día a día, non? Eu sempre digo de broma, cando a xente me di, de onde sacas a inspiración? Digo, joder, de onde non a sacan os outros? Porque eu encendo un telediario e fago 3 discos, como Calamaro, me cago, fago 3 discos de 20 temas. Porque me enfadan as cousas, e aínda que non me quero instalar no enfado, enfadanme, e cando me enfadan, escrevo eso. Cando me enamoro, escrevo iso. Cando choro, escrevo iso. Cando me divirto, escrevo iso, cando quero vacilar, escrevo iso, é que somos poliédricas e poliédricos, todos os seres humanos son moitas cousas. Eu dixo a verdad, como a sinto, e como eu un pouco unha visión escatolóxica da arte, somos o que comemos, a nivel todo, a nivel discursivo, a nivel musical, todo o que nos pasa e todo o que vivimos, e despois, bueno, pois hai cancións que as mexas, cancións que as cajas, cancións que as ánjaras, cancións que as sudas, cancións que as gomitas. Pero se é real, ten que sair de dentro, de onde vai sair? Agora, o difícil no mundo no que todo o mundo quere ser cool é atreverse a ser hot, pero que o ser humano é hot. E todos os cool encomian aos hot e admiran aos hot. Ou que? Que Van Gogh era cool? E como che digo Van Gogh, digoche todos os músicos e músicas que probablemente, se fosen compañeiros de xeración de toda esta xente, non nos defenderían. Seguro que Víctor Jara tería 1000 críticas desde o seu punto de vista, seguro que Bob Dylan mismo sería criticado pola maioría dos que o idolatran. Pero eu sempre dixo, mira, tío, Bob Dylan era un fulano que sin saber tocar a guitarra, sin saber tocar a armónica, cantando bastante mal, por certo, nun momento determinado, dixo que pensaba no seu idioma e como el podía instrumentalmente, melódicamente, artísticamente. E iso son eu, colega, non eres ti. Sabes? Eu son espiñas en rosa para o lobo e o chacal. Eu son espiñas en rosa para o lobo e o chacal. Hai que querer ver primeiro para ser quen de mirar. Bueno, os temas... Eu non me sento a escribir un disco, como son tan visceral, para ben e para mal, bueno, pois ten cousas boas e cousas malas, a veces ten cousas malas e para isto pois creo que vou, porque eu en calquera momento fago unha canción, podo facer nunha furgoneta, podo facer nun hotel, podo facer na miña casa, podo facer nun servizo, podo ir nunha furgoneta e de repente que me veña algo e que o cante no móvil ou non sei. Joder, é que a min cando me preguntan isto sempre digo, joder, non vexas virtudes miñas en defectos alleos, tío. Eu son música, teño que facer música, non? Os escritores e escritoras terán que escribir, non? Porque este que é música que ten un disco ou 2, ou 5 discos en 20 anos, dices, pero ti que faz? A que te dedicas no día a día? Porque eu aburro-me que flipas, non? Eu traballei desde os 19 anos aos 27 anos en hostelería, como todo licenciado en Humanidades. Traballaba diariamente, cando empecé a traballar na música, pois foi unha felicidade, pero despois a veces sentíame un carracho, decía a miña nai, miña nai son unha carracha, pero non fago nada. Pero pero tío, as fins de semana traballas, e pola semana que fago? Non, claro, cando estou facendo un disco,
pois de 10 a 9, de 9 da mañán a 9 da noite ou de 10 da mañán a 9 da noite, porque sí que é certo que hai certas cousas que ás 9 da mañán, bueno, pois vocalmente non podes facer, pois estou no estudio, non? E me meto e aí estou 3 meses, ou o que sexa, despois chego a casa e, bueno, o parte do proceso de técnico levo eu, non? O proceso de edición xa o fago eu na casa, e sigo e eso, pero esas tempadas que tes un pouco máis así de asueto, por así dicilo, sí que é certo que, bueno, que ás veces incluso che fan sentir rara. Eu creo que, mira, que agora mesmo a norma sexa que unha persona saque un disco cada 5 anos, non é a miña culpa. A xente que eu escoitaba era prolífica, a xente que eu leo escribía, a xente que eu escoito facía cancións. Eu fago o mesmo, na miña casa a miña nai sempre dixo unha cousa, eu non quero lar chans. É o único que non quero. Digo de broma isto, non? Pero sí, creo que, non sei, é normal, non? Eu cando acabo un disco e entrego o máster xa estou pensando en empezar o seguinte, que vou facer se non? Cando me preguntan, hai unha cosa que odio, non? En que escenario queres tocar? Joder, en todos os escenarios, é unha pregunta superclasista, que máis me dá? En calquera escenario onde me queiran escoitar, non? Eso primeiro. E segundo, e a que aspiras, non? Ese rollo, a que aspiras es? En terceira persona, rollo un poquillo hortera. A morrer con o maior número de discos posibles. Se podo morrer con 30, non vou morrer con 29. Eso é algo do que estou absolutamente segura. E nada máis. É do único que estou segura, pero bueno, xa é bastante. E sentín que un gran silencio medraba dentro de min. Este disco eu considero o paso de Parvulitos a primaria. Agora xa creo que me quitei o mandilón, xa non levo o nome aquí, non? E xa, bueno, xa me noto que sei cousas que non sabía, a gravar apréndese, ves? Eu escoito os meus discos anteriores e os escoito moi amanerados, escoitos moi, sabes? Bueno, supoño que todo o mundo que mira para atrás non lle encanta o que oi moitas veces, pero non me acomplexo, é simplemente un xeito de dicir que creo que xa sí que pasei solo eso, de Parvulitos a primaria, pero que sí que xa pasei, que me quitei o mandilón, agora xa entendo cousas, sobre todo técnicas, que son básicas, porque se ti eres unha inmensa narradora, pero sempre dependes de alguén que escriba e ti non sabes ler, estás un pouco vendida, ves? Entón eu agora xa sei escribir e sei ler, entón vexo se o que se está escribindo é o que eu estou dicindo ou non é, entendes? Entón son moito máis dona do resultado, moitísimo máis. E despois sei gravar a voz moito máis que antes, non como, espero, como saberei dentro de X tempo, espero evoluir, pero sí, creo que este disco é o primeiro que sona bastante parecido a un directo. Creo que os outros discos, joder, a min dixeronme 1000 veces que os teus discos non me gustan, pero os directos encantanme, eso é un piropo. Pero evidencia unha carencia que eu tiña moi acusada até o momento, que era non saber gravar. Agora estou aprendendo, creo que estou empezando aí ese camiño. Cando pase xa ao instituto, entón a ver se fago un disco bo. Para cantar como eu canto, levo unha pena moi fonda cravada dentro da alma. É o que te digo, tío, é ir aprendendo, é complicado, as cousas valas vendo claras, sabes? É como un cociñeiro, ti podes facer unha receita, que é o que queren facer a grandoría, se busca cantante, que escuche, tal cual, porque ti xa te has decidido o que va a ser, como va a sonar, xa te has decidido todo. É como ti dis, vou facer este roast beef, e entón coges a receita e fala, punto. Pero se ti queres crear un plato, que é a miña intención, entón ti tens que aprender a olir, ti tens que aprender a saborear, ti tens que aprender as proporcións, os planos, as dinámicas, os tempos, exactamente igual que na música, exactamente igual que na cinematografía, en calquera outra arte, porque todas as artes, se as ves de xeito transversal, teñen as mesmas componentes, cromatismos, dinámicas, planos, dá igual un cadro cunha canción que un edificio. Entón, eso, non sei, ninguén nace aprendido, parece que ás veces aprendí moito máis cuestionando o saber popular, pero ás veces está na
na tradición oral, é que ninguén nace aprendido, é que que son especial, que son un ser humano diferente, que non aprendo. Joder, pois non di moito de ti que non aprendas. Eu non tiña nin puñetera idea de nada, agora teño un pouco recheño, entendes? Entón, como vai cociñar unha persona igual a primeira vez que se enfronta a unha pota que despois de 10 anos, por moito que non se poida comparar cunha que leva 50 anos cociñando, que xa o xa o ve, non fai falta nin probalo, xa sabe como está, comprendes? Ese instinto, eso é oficio, porque a música, todo o mundo di artista, eu son máis como Elena Ferro, a mí gustame máis a palabra artesana, sabes? Creo que é unha honra, porque mira, un arquitecto fai un plano pero fai outro, o artesán fai todo, desde o plano ata o zoco, a canción ou o que sexa. Considero que a idea, bueno, ata certo punto, sí, podes nacer cun talento, sí, eu con 3 anos acordo que cantaba co cepillo do pelo no baño cancións que me inventaba, pero o oficio non sei, o oficio non. Un ebanista non pode, o seu primeiro moble non vai ser o moble número 100, entendes? É a primeira canción dunha persoa que aspire realmente a ser música ou autora, dá igual de que, autora, eso require oficio. E eu entendo que nos despista moito os mass media, Instagram, as redes ou outro, a xente non se dá conta de que isto é un oficio, de que só resisten os verdadeiros artesáns, é dicir, a min interésame ser Luz Casal, por poñerche un exemplo, unha persona que leva 40 anos de carreira, non? Cal é a diferenza entre esta xente, ou, que sei, por outros exemplos que todo o mundo vai coñecer, non? Fito, Rosendo, esta xente pásase polo cu os mass media, non necesita Telecinco, nin necesita absolutamente nada, vai ir a un Palacio dos Deportes e vai non encher, leva enchendo 30 anos, comprendes? Non depende de ninguén, e non depende de ninguén porque é un artesán e porque ten oficio, e porque sobre todo se dedica a traballar e non a facerse fotos, nin a sair en redes ou en medios, dedícase a traballar. E nunca lle vai faltar traballo, nunca. Nunca, porque non hai ninguén que poida vetalo. Pero sabes que pasa? Que iso non é de hoxe para mañán, iso leva moito tempo e moito traballo, e a xente gustalle máis sacarse fotos que traballar. Joder, agora parece un pouco miña abuela, pero... Todo lixo xunto no caldeiro da borralla, viva a felicidade do rir por non chorar. A ver, aí hai dúas cuestións. Por un lado, o papel da música, bueno, a música ten discurso, a veces, como calquera outro discurso, pero creo que é moito máis importante a actitude individual, no? De todas as persoas, ao final. Eu vou dicir algo nun escenario e é moi fácil que me aplaudan, porque a xente aplaude un pouco por resorte. Creo que desde o mundo da cultura se está facendo unha pseudo-resistencia, cando menos, se está levando a cabo unha pseudo-resistencia, cando menos torpe. Porque mira, ese rollo da cultura é necesaria, non o é. Necesaria comer, beber, cajar, mexar, e pouco máis. Pero non se trata diso, trátase de... A miña postura é outra. Mira, o neoliberalismo económico a mí non me interesa como sistema. Nin me interesa, nin o propugno, nin o defendo, nin me agrada. É o que eles queren, o que eles inventaron e o que eles nos impoñen. Entón é o que exixo, é coherencia. E a coherencia é que se a iniciativa privada vale para Iberia, ten que valer para min. E non é hipismo, que eu non uso crótalos. Entendes? Non é, mire, a cultura é necesaria, non é. Eu teño dereitos como cidadán. Os mesmos dereitos que as oligarquías económicas que realmente mandan en vostede, e non vostede nelas, ostentan. Eses dereitos tamén son meus.
O neoliberalismo económico non me agrada a min, agrada a vostedes, sexa consecuente. Sexa consecuente. E non nos use como cabezas de turco, que é como nos está usando. É necesaria a cultura? Non, a xente pode vivir sin ler libros, joder, a maioría de xente faino, normalmente, sin Covid. Sabes? Non se trata diso. Trátase de apelar a algo que a xente da arte moitas veces segaba de desprezar. Que o ser humano é político, gústelles ou non, e a música é política, gústelles ou non, e a xestión de recursos é política, é sinónimo de política. O sistema decidirono vostedes, amparada na lei que vostedes propugnan, eu teño uns dereitos que non se me están concedendo. Punto. Ni é necesaria nin hostias benditas, en vinagre. Compréndesme? Non hai máis. Non hai máis. Eu teño dereitos como empresaria. Non che gustan as empresarias? Chupas. Ruxindo sen mesura na procura dunha vida para evitar que as poida liberar e que desmonte a farsa dos censores e os temores e debemos aspirar a ser un forte mar. Sí, entendo. Bueno, xa existe, non? Existe a política, existen as políticas culturais, existen en teoría as políticas económicas sociais, aínda que son un pouco los padres actualmente, pero en teoría existen. Pero bueno, este é un tema espinoso, porque mira, por desgraza, a historia ensinounos que as burocracias son burocracias independentemente de en que entorno se leven a cabo. Explícome. A burocracia nunca foi boa para a muller, por exemplo. Nunca. Entón, eu non son un creador, son unha creadora. O neoliberalismo económico, como todos os restos dos sistemas, todos os sistemas, teñen luces e sombras, caras e cruces. A cruz do neoliberalismo está clara, é un neno de 3 anos morto nunha praia. Está clara, non fai falta que a expliquemos. A cara, que tamén a ten, é que se eu son capaz de facer diñeiro e pagarlle aos señores que traballan para min, mando eu e aquí cala a boca todo Dios. No socialismo real, a posición da muller foi exactamente a mesma que no resto de sistemas económicos. E ás veces damoslle a espalda a isto dun xeito moi idealista. Pero a realidade é que as autoras, as científicas, as filósofas foron igualmente silenciadas dentro dos aparellos gubernamentais socialistas do século XX que dentro do liberalismo social ou do neoliberalismo máis agudo. Entón, que exista, que se lle dea máis poder aínda a unha burocracia que se ocupe do sistema, de outorgar, digamos, ou de preservar a cultura. Nun mundo ideal sería maravilloso. No mundo que temos, bueno, creo que nos levaría ao que xa temos, que é que hai persoas que non son capaces de meter 50 personas nun teatro, pero son amigos de determinado, non molestan, e entón cobran caches altísimos tocando por aí en grandes prazas que eu nunca fixen, por exemplo. Eu nunca fixen. Isto non é unha queixa, a min pélama totalmente, o sea, que decir, dame igual, pero é unha realidade. É unha realidade. Entón, a que leva isto? A que levaría iso? Ao mismo que temos actualmente, que é que quen está pagado polas institucións non é quen realmente moitas veces a xente quere escoitar ou quen máis entradas vende. É quen non molesta. Ou quen é amigo deste señor, desta señora, da outra señora, destes acrónimos que eu non defendo, como non defendo ningún, comprendes? Son crítica con todos, e con todas, porque onde todos pensan igual, ningún pensa. Entón, eu hai veces que teño que, desgraciadamente, criticar ao mellor a persoas as que lle din o meu voto, pero iso non quere dicir que eu non sexa pensante. É que moitas veces non vexa cousas que non me gustan, incoherencias que teña que sinalar, pero ata a esas persoas lles molesta. Até as persoas que en teoría defenden o mesmo que defendeu ou algo parecido lles molesta. E até a esas persoas lles van caer mellor a xente condescendente e vanos contratar máis. Esta é a realidade, esta é a realidade. E non é un discurso que me interese, contéstoche ao que me preguntas, eu teño ese costume. Entón, se me preguntas, a min interésame pouco a día de hoxe isto.
interésame moi pouco, porque creo que non se vai dar cobertura a quen realmente, bueno, primeiro cribar é moi difícil, é xogar a ser Deus, quen é máis, quen é menos, quen é mellor, quen é peor, non. Eu tampouco sabería sinalar, non me malinterpretes, pero sí que sei que hai persoas que non poderían vivir da música se non fose porque non molestan. Non enchen, hai persoas que non meten 50 persoas nun teatro, entendes o que che quere decir? Ti con 50 persoas, a mí non me chega nin para pagarlle aos técnicos. Eu teño que meter 400 persoas nun teatro para pagarlle ao equipo de 13 seres humanos cos que traballo. Entre 500 persoas máis ou menos teño que meter. Ti faste unha idea desto? Entón, bueno, o sea, dame igual isto que te estou dicindo, non me malinterpretes, pero é a realidade. É unha realidade que moita xente descoñece. Sabes, moita xente descoñece esta realidade, descoñece que en realidade, tío, contrátanche non en base a que vayas a encher a praza ou que non a vayas a encher. A máis que en hostia non vai encher a Quintana, se a xente vai pasear o domingo. Pero eu nunca a fixen. Eu nunca toquei na Quintana. Houve moitos gobernos diferentes. Non lle gustei a ningún, non sei. Igual di máis ben de min que mal. A onde podemos ir, a aceptación é, por sorte, a min faime sentir super agradecida, é a de sempre. Pero claro, a día de hoxe tampouco que che poida falar moito do feedback porque, claro, como eu tampouco son moi activa en redes ou son moi preguiceira para facer videoclips e cousas así que ao mellor poden dar máis unha idea da acollida. Tampouco miro moitas veces as non, son un pouco... non sei nin canta xente escoita, nin nada desos. O único que sei é que nese sentido só sei cando chego ao teatro e vexo, e máis ou menos vexo se a xente sabe as cancións ou non as sabe, non? Pois até agora si vexo que hai cancións que xa saben deste disco, pero claro, non toquei tanto como para dicirche como é a acollida. Mira, o único que che podo dicir é que nós, tanto as miñas compañeiras como eu sentímonos moi afortunadas, porque eu nunca quixen caerlle ben a todo o mundo, nunca, non? E gustame moito unha anécdota de Atahualpa Yupanqui, non? Que unha vez lle dixeron a Atahualpa Yupanqui: mire, don Atahualpa, anoche tuve un concierto, que tal le foi el concierto? E el contestou: el concierto fue maravillosamente, se fueron los que se tenían que ir y se quedaron los que se tenían que quedar, ¿no? A mí eso sempre me pareciu que era unha forma magnífica de definir moitísimas cousas. Nos meus concertos foronse moitas veces, marcharon moitas veces quen tivo que marchar, pero tiven a mesma sorte, a inmensa sorte de que sempre se quedaron moitas e moitos. Sigo tendo esa sorte. Eu cada vez que entro ao escenario alucino, de verdade, é que eu, se che digo outra cosa, estaría che mentindo. Sigo flipando con que a xente este aí, con que haxa un teatro cheo, flipando, sabes? E sempre lle dixo ás miñas compañeiras de banda e compañeiros, sempre lles dixo: tíos, somos tremendamente afortunados porque a xente que está aí para escoitarnos a nós. Así que tocad en consecuencia. Dádelles o que merecen, sabes? Porque temos moitísima sorte. Olvídate da pasta, olvídate dos euros, olvídate de tal. Están-te escoitando, tío. Hai veces que tocamos un tema, tío, e non sei unha puta mosca. Hostia, tío, isto é unha pasada, comprendes? Isto é unha pasada, eses son os verdadeiros momentos, e non cando che ingresan na banca, comprendes? Eso é a hostia. Dicir, hostia, esta merda que fixen na casa, digo, de colla, non? Hostia, tío, sabes, e de súpeto hai a xente que lle gusta un montón, tíos, pero teño a sorte de traballar tanto con técnicos, no, que sempre son os esquecidos, tío, e son super importantes, para nós son igual, a banda igual,
Para min é igual Iván que fai as luces, Diego que fai o son, Felipe que está en monitores, que Tito ou que Sabela, non? Son moi agradecidas e moi agradecidos. Ao longo deste tempo fun cambiando determinadas persoas, a maioría dos cambios sempre foron... Que, por certo, tamén me gustaría dicir que se critica moito nunha muller cando cambia o seu equipo como se non tiveramos dereito a facelo, mentres que nos homes non se resalta iso. Sempre foi en base a iso. Eu non só valoro que unha persoa saiba tocar, sabes? Valoro que saiba sentir e que sexa humilde, porque tocar, tío, como dixo de sempre de coña, tipo chino guitarra, chino violín, chino crótalos e flipas. Pero tocar é o menos importante na música, sabes? E sobre todo na furgoneta. Entón, nós, cando chegamos aos teatros, que me lío como unha persiana, perdoa, vemos a xente ali cantar, emocionarse, iso. Eu creo que non son eu a única que o sinte. Eu teño visto a eles chorar, o sea, emocionarse, sabes? Eso é o máis bonito. Teñense dado así momentos moi bonitos. Recordo unha vez cantando a Paz Esquiva no medio dun concerto, igual era a sexta canción, a peña levantouse de repente e empezou a aplaudir, pero aplaudí ao mellor un minuto ou 2 minutos, sin exagerar nada, 2 minutos. Eu levantaba, me facía así, e volvíame a sentar, e volvíame a levantar e facía así, e decía, joder, tío, que... Moitas gracias, tío. Que bonito, tío, grazas, de verdad, sabes? Eu son moi afortunada. Vivo procurando un verso para encarcerar a Paz Esquiva. Mira, para min, ela representa todo o que a min me gustaría ser. O sea, primeiro, é unha persoa que está claro que tamén non está máis institucionalizada e está moi en ligación co que falábamos antes porque molesta. Hai moita xente que non é poeta, que está sendo estudiada polos rapaces de luz, non. Non porque escreva mellor, non porque escreva mellor, nin porque teña máis talento, nin porque sexa máis verdade, e a poesía ha de ser ante todo verdade, non nos esquezamos deso. Luz é coherente, consecuente, valente, insumisa, eternamente xoven, humilde até o extremo. É realmente pobo, non postura, realmente pobo, non postura que despois lles gusta ir por aí ser cool, non. Luz é pobo, Luz ponse diante dun antidisturbios, con 86 paus, con 86 soles. Cunha enerxía que quen madera a min con 37 anos. Cunha verdade, escribindo, falando, bicando, abrazando, que eu me sinto honrada de ter experimentado. Como lectora, como amiga, como escoitante. E despois con oficio, a maiores, con oficio. Porque Luz tamén escreve, ves? Non fai rollos deses de 50 páxinas, nin de 40 páxinas con 90 centímetros de marxe. Luz escreve que flipas, todos os días, e un montón. E ata a palla de Luz, enténdame o que che digo, para que se entenda a miña obxectividade con ela, até a palla de Luz, o máis normal dentro da súa produción, o que non sería o máis destacable, o que ti non meterías nunha antoloxía, até esa palla caja pola maioría do que está publicado en poesía actual, contemporánea. Caja, mira o que che digo. E non a estudian nos institutos. Por qué? Musicala, unha responsabilidade, unha honra, sobre todo que ela me dixa ninguén, como me dixo, non se me ocorre ninguén que poidese cantalo como cantas ti. E eu dixen, Dios lo pague. Eso é... Eu dixen, seguramente non sexa certo, pero
sí que é difícil que te admiren tanto como te admiro eu, porque esa frase de eu de maior quero ser como a ti, con Luz para mí gana sentido. Gana sentido. É un verdadeiro exemplo, tío, de ser humano, de ser persoa, e de sentir, tío, de sentir. E de non ser un... todo o mundo quere ser... É o que che digo, tío, todo o mundo quere ser... hai como un punto aí de... ti sabes, nas artes... non nas artes, mentira, nas artes non, senón nos colectivos pseudoartísticos, non? De apoloxía da marxinalidade unha vez muerto, claro, cando xa estás palmao, non cando estás ao teu lado, comprendes? E molestas porque falas de cousas que non interesan, ou criticas cousas que non interesan. Esa apoloxía de unha marxinalidade, de unha condición popular, de un proletariado, dos movementos revolucionarios, todo iso é fume, na grande maioría da xente que coñeces. Porque parece que trajaron o pau da escoba, como di miña nai. É que nas entrevistas parece que bajo amigos, pero se me preguntas teño que respostar a verdade. A realidade é que Luz representa iso. Luz é Bertolt Brecht. Luz é Eduardo Galeano. Luz é Víctor Jara. Luz é Violeta Parra. Luz é Atahualpa Yupanqui. Luz é Carlos Puebla. Luz é o Che Guevara. E algún día estará nun póster, porque toda esta panda de mediocres van esperar a que morra.